Os sabores dos países do mundo protagonizan a ruta das tapas deste venres, na que tamén se sortearán 2 packs termais e unha visita a unha adega. Rusia, Francia, Italia, Venezuela, Marruecos, Colombia, Rumanía, Estados Unidos, Portugal, Corea e España son algúns dos países cusas gastronomías protagonizarán a ruta das tapas deste venres 6 e o seguinte, 3 de marzo, e que foi presentada este mediodía polo concelleiro de Turismo, Manuel Dacal, a xerente do Centro Comercial Aberto, Noelia Mares, a representante do Pazo Tizón, Ani Calzadilla, e representantes da hostelería do Carballiño. Ademais, a clientela que consuma algunha destas tapas pode optar ao sorteo de 2 packs termais e unha visita a unha adega. Deferencia da ruta do Viño do Ribeiro, o que está adherido ao Concello do Carballiño. Indudablemente que é un espectáculo. Esta xornada é dedicada a países, a todos os países do mundo, e, bueno, pois cada un, como ben sabedes, sempre escolle a súa referencia. Tratamos de que sean distintos, e así é. Bueno, pois agradecerlle, en este caso, a Ruta do Viño do Ribeiro, na cual estamos adheridos, o Concello do Carballiño tamén está adherido, pois esas 2 packs de termalismos que nos dan e unha visita a bodega para 2 persoas. Pazo Tizón se siente halagado una vez más de participar en esta ruta de tapas y agradecemos la colaboración de todos los restauradores a nivel de hostelería, pues que apoyen mucho esta iniciativa que viene muy bien para Carballiño y animar a todo el mundo pues a que recorran los países del mundo a través de las tapas. Gracias. Invitar a todos a participar de esto é un esforzo increíble por parte dos nosos compañeiros e aínda por riba pois sair de tapas no Carballiño pois ten un agasallo, entón que mellor que vir a disfrutar da nosa vila e dos nosos compañeiros, nos locais dos nosos compañeiros. Nada, un saúdo a todos e divertidevos na ruta de tapas deste mes. Na aplicación que damos de tapas, pódense ver as tapas que presentan cada un dos 16 locais integrados na ruta das tapas e que se poden degustar a partir das 8:30 deste venres, día 6, e tamén do vindeiro 13 de marzo. Así mesmo, nesta presentación realizouse o sorteo do premio da Ruta das Tapas do pasado mes de febreiro. O agraciado Elier Fernández desfrutará dunha estancia de fin de semana para 2 persoas no Hotel Spa Augas Santas de Ferreira de Pantón. Hola, buenos días. Vlad Dracu representa a Rumanía con un plato tradicional rumano, sarmale. Panadilla colombiana con masa de millo, rellena de polo e salsa de pico de gallo. Puchela nesta ocasión representa a Italia e presenta uns garafalos rellenos con a salsa arrabbiata. Villa San Andrés dedica a tapa a Rusia e presenta ternera strogonoff. Cafetería Roraima presenta un plato típico de Venezuela, pabellón criollo. Soldado nesta ocasión representa a Portugal e temos unha carne de porco con almesas a portuguesa. Estate quieto representa a Estados Unidos con unha hamburguesa chicken crispy. Ernesto, o país é Corea, e o plato é un pambao de cochinita pibil con un pico de galo. Don Paco representa a España, unha fabada asturiana.